Pasa, pasa. Estamos na Casa da Cultura Poeta Manuel María de Foz. Esta entrada non é accesible. Para entrar de forma accesible temos que acceder pola porta da calle Concepción Arenal. Esta porta de aquí que dá acceso ao ascensor que temos aquí. Chegamos ao primeiro piso. Neste primeiro piso temos despachos, temos Radio Foz e temos unha sala de estudos. Esta sala de estudos era antes un espazo de exposicións. Agora o Goberno Municipal decidiu invertir nunha sala de estudos que nos pedían todos os opositores do Concello e aquí temos a xente estudando, non podemos falar. A sala de estudos era unha demanda moi necesaria por parte do estudantado de Foz. Non tiñan un espazo onde estudar que non fora a biblioteca municipal, onde había moito ruído. Necesitaba unha zona de silencio total. Esta sala ven a cubrir esa demanda e sempre está chea. A verdade é que temos estudantes tanto de Foz como dos concellos do redor. Agora vamos a chamar o ascensor, vamos á segunda planta a ver a biblioteca municipal. Chegamos á segunda planta, a Biblioteca Salgado Toimil. Salgado Toimil dá nome a esta biblioteca porque foi un referente tamén no Concello de Foz en canto ao ámbito cultural e educativo. A biblioteca sufriu unha recente reforma na que investimos 31.000 euros, 15.000 euros puxo a Xunta de Galicia dunha subvención e compramos novo equipamento, cadeiras, espazo para almacenaxe que era moi necesario e estamos investindo continuamente no fondo do literario da biblioteca. O horario da biblioteca municipal comeza ás 8:30 da mañá hasta as 2 da tarde e logo de 3 a 8 da tarde. O horario da sala de estudos é de 8:30 da mañá a 8 da tarde. Investimos tamén na zona infantil nova. Esta zona infantil pensada para os nenos que non tiñan uns cubos específicos para poder estar máis tranquilos por aquí, cos papás, que lles veñen a ler, e que agora a posibilidade da separación de espazos dalles esa liberdade de poder estar o papá contándolle un conto ao seu neno. Hola, Fran, que estás estrenando zona? Pois coa zona nova, xa vedes, podemos estar na biblioteca dun xeito distendido, tamén os nenos con esa ampliación de espazo e, por suposto, a sala de estudios para aqueles que esteñan preparando unha oposición. Ao final, traballamos pola cultura.